Hola, boas tardes. Eu Boas tardes. Non sei se hai alguén escoitándonos ou mirando. Bueno, eu non sei nin como se sabe iso. Se non hai, descoida que xa, como isto queda grabado. Xa escoitarán. Preséntovos a Iria Medraño. Gracias por recibirnos na túa casa. Eu estou nerviosísimo de estar aquí. Estou nervioso por a seguinte razón. Porque eu conozco-te das redes, nunca había estado físicamente contigo, pero sí, dende fai un tempo. Hai que xirar, a verdade. A ver, Hai que xirar. esperai que hai aquí un problema técnico que vamos a arreglar agora. Hai que xirar, a ver si se ve. Necesitamos un pesiño aquí detrás. Un momento que vamos ahora. Cosas del directo. Como dice Merced. Claro, isto que se che vexe a ti. E a ti? Bueno, isto é que estamos transmitindo ao mesmo tempo no meu canal polo de Iria. Pero claro, son teléfonos diferentes, funcionan de maneira diferente. E mentes no meu hai que estar dun xeito, pois resulta que no de Iria hai que poñer outro. Ao mesmo tempo tamén agradecerlle a Rosana que está aí, porque... temos unha técnica aí. Sí, cuidado, xa nos gobernou un pouco, que Está? para que quedáramos ben. Aí está tamén grabando sin vídeo para despois isto intentalo, se as cousas salen ben, poñelo un pouquiño de máis xeito. Dicía que eu estou nervioso porque eu un día chamo a esta muller e lle digo, oye, mira, que ti estás facendo unha poesía moi especial e ademais a cantas. E ademais, eu cando escoito isto, pois a mí me transporta a sitios, non? E ela me decía, eso é o que eu quero expresar. Pero non me transporta a sitios, como dicilo, de tangibles, senón que me transporta a sitios que están na miña mente, nos que eu me encontro a gusto, que deixaron recuerdos profundos. Hai un cantar que despois xa te direi calé, que eu cada vez que o escoito transportame sempre a unha fervenza que hai na parroquia de Escuadro, en Silleda, unha fervenza pouco coñecida, non? Entón eu me vexei rodeado de fentos e coas túas músicas. Ou me transporta a sitios que teñen unha maxia especial. O Val das Mouras, os Grobos, a sitios destes que cando chega un dice isto é donde viven as lendas ou os seres estes máxicos que hai na nosa cultura. Entón, por iso estou nervioso, non? Pero máis nervioso me poño porque leendo, averiguando cousas túas, eu apenas hasta falei contigo, mirei de que un dos primeiros escritos que ti faz, aunque levas escribindo toda a vida, non é así? Levo escribindo moitos anos, moitos anos. Pero o primeiro que aparece nun papel é este. Mira. Este que é O paso se importa. Claro, eu cando mirei isto e mirei o Portalén, dixen, xa non me fixo falta saber que aquí había algo máis co que a vida o de todos os días, non? Eu querías comenzar dicindoche, oye, Iria, que é o paso sin morte? Ou sin porta, digo. Moi ben, pois eu quero daros as gracias a vos, antes de nada. Gracias a ti por estar aquí, eu estou encantada de abrir as portas da miña casa e desta cociña. E tamén estou nerviosa. Non me vais pensar, é a primeira entrevista que me fan así con... O sea, que temos unha primicia. Sí. Pois non saben os medios convencionales o que se perden de non haber falado contigo. Bueno, non sei. Bueno, estou moi contenta de poder falar contigo, porque polo que temos falado, pois sinto tamén que conectas moi ben co que fago, ou eu sinto, cando me dices esas cousas, non, de que esas cantigas te levan a eses lugares,
pois sinto que para mí xa ten todo o sentido do mundo escribir algo. Se eu son capaz de facer que unha persoa sinta escoitándome que se transporta a eses lugares que foron especiais e que ademais son lugares especiais para nós aquí, non? Pois xa son feliz tamén, xa me fai moi feliz tamén. Bueno, sobre o Paso sen porta, este traballo saquei no fai 6 anos. Era unha débeda, eu sempre digo que era unha débeda que eu tiña con aquelas persoas que dende que son nena, desde que son cativa, que teño uso de razón dos recordos, puxeronse en contacto comigo dunha maneira ou doutra, antes de morrer, durante o proceso de morte e despois de morrer. Chegou un momento que tiña tantas experiencias vividas que dixen, pois vou a intentar coller un número determinado, as que máis me marcaron, quizáis, as que máis me fixeron cambiar a miña forma de ver a vida, realmente, as que máis me influíron, e poñelas nun papel, de maneira que, bueno, que queden aí, de alguma maneira. E eu te pregunto, que é a vida? Esa é unha pregunta complicada. A parte da vida material que conocemos todos os días, ir ao traballo, berrear, atender a nena, porque é nai, de atender a casa, de atender o teu traballo diario. Sí. Que hai Pois, máis mira, da vida? Para min a vida, eu podería resumila, teño un poema que me viu así agora, que di: a vida non pode ser máis que beleza, alegría. Alegría para ser poema no alvorecer, respirando un novo día. A min cóstame moito expresar con palabras que saian da miña mente algo que para min é tan sinxelo como isto, non decir a vida é alegría, a vida é maxia, a vida é, para min, pararme, ir encamiñando e pararme porque vexo unha flor que me chama moito a atención, ou un grupo de flores, e quedarme mirándoas e observándoas un rato, estar con unha persoa que quero e disfrutar da súa presencia, e disfrutar da súa mirada, do seu sorriso, detalles, os detalles. E, sobre todo, o miúdo, eses detalles pequeniños que para outra xente non teñen o mellor ningún sentido, para min é o que lle dá o sentido á vida. Eu moitas veces o penso, non podería vivir, non concibo a vida sen eses detalles. É a morte. Porque ademais sei que pola túa profesión és unha persona que vive moi cerca ao final. Sí. A morte eu sinto que é un tránsito. E a parte de ser un tránsito no momento, é unha mestra de vida, unha gran mestra de vida. Eu penso que os seres humanos, se non superamos que imos morrer, seríamos moito peores do que somos. Ainda. E ainda somos malos. Cuidado. Bastante. É pensar que moitas culturas creen que, perdona a expresión que vou dicir, que vai haber un xuicio, alguén vai dicir, oye, mira Iria, mira Xan, que ti fixeches isto que non estaba dentro, e que ademais sabías, e que foches un cabroncete, por decir así. E somos como somos. Sí, pero que hai un matiz que hai que estar experta, e hai que estar experto, hai que ser conscientes diso, non? A morte a veces pois parece que non vai a chegar nunca, non? Que a nos nunca nos vai a tocar, que vivimos de maneira que vemos enfermar o outro, morrer o outro, pero hai unha inconsciencia moi grande, porque a nos tamén nos vai a chegar. Se ti eres consciente diso, e claro, a min a vida mo truxo dende nena, eu son moi consciente de que existe a morte constantemente, porque teño unha relación moi estreita con ela. Entón, para min, pois, foi a miña mestra. Non sei como continuar despois do que comentas, porque estas cousas fanche pensar, non? Sí. O mellor o que nos vexa vai dicir, vai a par deles, que eu veño aquí coas miñas alegrías buscando a Iria dos cantares, e mira ti de que están falando desa vida e desa morte. Pero
é a realidade, é o que nos acompaña. E ademais, porque eu mirando cousas túas, non che vou preguntar por nada exacto, porque ti escribes dende a alma, non? E dende a alma se pensa, porque dentro non hai máis que tripas, non? Hai máis que tripas. Sí. E, fíjate, e temos aquí outro traballo, oye, este traballo, a raíz do corazón, se vades a YouTube, resulta de que hai un canal, en Iria Medrano, aparece o que vai neste libriño. Suscribídelo, escoitádelo, sabes? Eu todos os días vou camiñar a mañá, eu sou unha persona que estou bastante, podo dicir unha palabra técnica, estou jodidísimo. Entonces necesito camiñar, porque senón vou morrer pronto, se non camiño morro pronto. Entonces teño que camiñar por un sitio chan, liso, e me marcho ali ao lado de Pontevedra, ao río dos Gazos. Vou por ali e collo o teléfono, e da primeira parada que tiña que facer, que tiño que coller alianza, porque claro, non sou capaz de facer os 5 km dun tirón, arranco con Iria Medrano, con o teléfono aquí ao lado, e co altavoz, claro, non vou escoitando, e vou cantando, e pasa xente, non? E por aí, como pasan moitos peregrinos, resulta que miran ali a un tipo camiñar ao revés, moitas veces, porque todos van para lá, e eu viño para cá, e con uns cantares, e dicir, cuidado, este debe de ser casi o monstro, non? E fermosísimo. É que é a raíz do corazón. Acordade, no Facebook, escoitade, senón non vai ter sentido o que diga esta muller. Pero cando escoites vades quedar enganchado como quedei eu. Xa miro a todos os seguidores aí co telefonillo en marcha camiñando pola beira do río. Pois, para falar da raíz do corazón, claro, teño que falar un pouquiño tamén do que eu vivín, do que eu mamei, do meu berce. E é que eu, pois, medrei nunha familia de traballadores. De traballadores do metal. Meu pai era traballador do metal. Hai que dicilo porque antes, noutros tempos, cando os homes e as mulleres eran bravas, entendes, dicían, este é do metal. As generacións novas xa non saben o que é o metal. Sí, que logo tamén hai que decir que de bravos non tiñan moito, pero bueno. Pero era necesidade. Claro, había que aparentar bravura, eso sí. Sí, se levaba, ademais sempre se levaba a golpes. Eso sí, pero meu pai é unha persona, está vivo todavía, é unha persona moi sensible. Eu sempre pensei que o que el viviu marcou o resto da súa vida. Efectivamente por eso, porque non era bravo, porque era sensible. E, bueno, pois, era un traballador do metal que durante a folga do 72 pois, tivo un papel e acabou preso e sufriu moito. Que crees que as xentes novas, perdón que te interrompas, saben o que eran as huelgas dos 70, dos 80? Pois mira... A conciencia que había, porque que eu salía de traballar, me recordo, no turno das 6 da mañán, botar desde as 8 a 6 traballar, e daquela día hai que ir a botar unha man aos do metal a Vigo, ou hai que ir a botar aos do Banco Canario Sahariano, e non se pode contar o que se facía porque creo que alguna cousa non está prescrita. Pero raro era o día que circulaba o tren entre Pontevedra e Marín, ou Pontevedra e Vigo, que non estaba atravesado de eucaliptos. Había que... Si loitaron moito, certamente, xa facían cousas de cotío. Bueno, en fin, que penso que non, que a xente non sabe. Bueno, eu penso non, eu sei, porque eu falo con xente da miña idade que non sabe que iso existiu. Quero dicir, eu teño certa memoria histórica, porque claro, isto vivín con meu pai. Non estou falando da guerra civil dos meus avós, senón que é algo que vivín na miña casa en unha situación moi difícil, non? Como que meu pai entrou na cadea e miña nai estaba embarazada, que meu irmán e meu pai non se coñeceran ata que el saliu despois,
que miña nai se vestía de prostituta para ir a ver a meu pai cando estivo fuxido. O sea, son situacións que eu vivín. Para explicarlle algún, o sea, terminabas na cadea por dicir que a jornada tiña que ser de 40 horas semanales. Sí, claro, que non che daba para comprar a barra do pan, claro. E un kilo de xorelos. Terminabas na cadea por eso, non é que nada foran esta xente aí, vamos romper cousas por romper, non, para nada, eran cousas bastante simples, o sea, repartir octavillas, facer reunións clandestinas, pero claro, estamos falando do franquismo, o sea, todo era prohibido, non? Eu medrei nese ambiente. Meu pai, miña nai, tiñan amizades, e as súas amizades pois eran toda aquela xente da cultura de Vigo da década dos 80 aos 90, non? Pois estamos falando de Carlos Oroza, estamos falando de Lodeiro, que era meu tío, irmán do meu pai, do pintor, estamos falando de abogados, estamos falando de traballadoras e traballadores que tamén se reunían ali, de pintores, de xente con... Había unha vida cultural moi fermosa. E esa xente reuníase para falar pois de todas estas cousas que estaban pasando, non? De todo o que parecía que podía ser a transición e o que traía, non? Entón había un fervor que eu como nena vivín, disfrutei e recordo. E para min é un dos recordos máis fermosos que teño da miña infancia. É seguro que recibirían a mensaxe de mira como educan a los hijos esta gente violenta. Porque eu levei os meus rapaces a barricada. É o mensaxe, porque non había onde deixarlos, claro. Entón, os rapaces quedaban un pouco máis atrás, enredando, alá nun aleiro, non sei onde, e nós estábamos na barricada, non? Entón, dicían, o mensaje que dicían es qué padres, qué responsabilidad, que llevan a sus hijos a la violencia, donde hay violencia. Pues, oye, pues afortunadamente os meus rapaces son dos rapaces normales, no? Dous homes hoxe, no? Claro, a ver, nos íbamos tamén ás manifestacións, nos corrimos diante da policía moitas veces coas pelotas, eu teño esos recordos tamén, pero realmente o que a min máis me fixo por decirlo de alguma maneira, un clic que fixo un clic en min foi ver toda esta xente a ilusión que tiñan, non? E ver como se reunían e cantaban. E se reunían para cantar. Entón, se reunían, tamén se falaba de política, pero se cantaba, sobre todo se cantaba. Entón, pois, nós, todas as nenas, todos os nenos de toda aquela xente, xogábamos por ali, aos redores da taberna, pero a min eu suspeitaba cantar e a mí chamábame moito. Entón, miña nai moitas veces dicía, Iria, ven cantar. Eu poñame ali ao lado da súa saia e cantaba con eles. Esa é a raíz do corazón, a principal raíz da que eu bebo. E despois esa raíz se divide en moitas raíces, como todas as árbores. Hai unha raíz principal, pero logo ten moitas máis, non? Que todo o que aparece aquí, pois é a espiritualidade, é a natureza, é o meu sentir sobre o que é a vida, o espírito, o que eu teño dentro. O que eu teño dentro, que é a única maneira que teño de poder sacalo abertamente, desnudándome completamente, porque aquí estou falando, pero estou falando desde a mente tamén. Aquí non é posible. E a hora de escribir, eu non son capaz de escribir desde a mente. Pero aquí non é posible escoitarte. Pero isto o escoitei este párrafo. Sí, ese abre o disco. E ti atreves a regalarlo a... Este é recitado, sí. A min... É que é o que pega. Sí, é o que abre o traballo, sí. E di así: foi amada nai natura a que gardou aquel don, e a semente xestou ata ver a nova aurora. Ese tempo é agora. A miña alma soñou. É precioso.